Aquí non se fala do idioma, non se fala do galego, pero falase moito en galego. O idioma e a cultura como causa e consecuencia, fluindo entre coplas e compases. Eu creo que dos poucos espazos, polo menos da miña realidade, onde realmente o galego está como naturalizado e como que é predominante, porque sí que é certo que en ámbitos urbanos, dependendo dos interlocutores, a veces persiste un castelán, e incluso cando ti falas galego é como que tens que facer sempre un esforzo para mantelo, porque o que escoitas é castelán todo o mundo, non? Para os pequenos, enfocando desde este de vamos a disfrutar, vamos a pasar o ben, eu creo que é algo moito máis que garantiza moito máis o futuro que el rollo de vamos a saber. Eu teño 6 netos e a única que podo falar e cantar en galego así fluidamente é con unha que ven aquí. 20 de foriada.